Hola a todos e todas. Comezamos co repaso para Sabao das diferentes composicións de texto histórico que temos que facer. Tal e como están pensadas a BAU, o máis recomendable sería comezar polas composicións do século XIX. Imos comezar pola primeira, vale? A primeira composición, se lembrades que xa queda un pouco atrás, é a crise da monarquía absoluta, onde vemos tanto as abdicacións como tamén a ocupación napoleónica. Xa o título, ademais de dicirnos o tema fundamental, tamén nos está a indicar os diferentes ámbitos que temos que tocar. Por un lado, deberíamos atender as abdicacións, como se chegou ás abdicacións, porque nun momento determinado o rei decidiu abdicar, e por outro lado temos que analizar as consecuencias da ocupación napoleónica, que se relaciona directamente coa Guerra de Independencia. Antes de comezar, temos que atender ao contexto no que nos atopamos, sempre é algo esencial na nosa composición de texto histórico. Aquí temos que atender, como sempre, a dous tipos de contexto, un contexto interno e un contexto internacional. Polo que respecta ao contexto interno, atendemos a diferentes ámbitos. Podemos comentar, por exemplo, a situación de crise económica na que se atopaba a monarquía española neste momento, unha situación de crise económica asociada á crise de subsistencia, é dicir, non había suficiente alimentos para atender a demanda interna, ademais de outras circunstancias. Por outro lado, podemos tamén comentar unha situación de crise social que tamén se asocia e se liga a unha crise política que se personifica no rei que nos atopamos neste momento, Carlos IV. Carlos IV, se lembrades, era fillo de Carlos III, o rei ilustrado do século XVIII de España. E dicía do seu propio fillo que era un home de curtos alcances e de moi escaso entendemento. Polo tanto, podemos entender que clase de rei era neste momento. Carlos IV, moi pouco interesado na política, fixo que crecera en importancia unha figura secundaria ata o momento, non? Que era Manuel de Godoy. Se recordades, Manuel de Godoy era un home que procedía da baixa nobreza e que foi ascendendo socialmente e tamén dende un punto de vista político e militar grazas a ser o favorito da raíña, se lembrades. Ademais do contexto interno que acabamos de mencionar, tamén temos que ter en conta o contexto internacional, especialmente nese tipo de comentarios, xa que o contexto internacional asóciase á Revolución Francesa. A Revolución Francesa de 1789 é un destes acontecementos coñecido como acontecemento estructural, que marca un antes e un despois nas estructuras sociais, políticas e económicas da Europa do momento. Ademais, marca o fin da Idade Moderna e o inicio da Idade Contemporánea. A Revolución Francesa implicou, dende un punto de vista social, o fin da sociedade estamental, o inicio dunha sociedade de clases onde tiña moitísima importancia a burguesía e, por outro lado, tamén un cambio político fundamental, o fin da monarquía absolutista e, por outro lado, o inicio dos primeiros estados liberais en Europa. Unha vez entendido este contexto internacional, temos que entender como é posible que a monarquía española, neste contexto de Revolución Francesa, onde tratou de limitar ao máximo posible a influencia mediante o establecemento dun cordón sanitario e liquidando o reformismo ilustrado, temos que entender como é posible que esta situación levara ás abdicacións. Para iso, é moi importante tomar como referencia a figura de Manuel de Godoy, que acabou sendo secretario de Estado e tendo unha posición moi importante na política tanto interna como internacional. E tamén como foi a súa posición de aproximación internacional cara á Francia revolucionaria en contra de Reino Unido para así protexer o Imperio americano, o Imperio español en América, as colonias, é dicir, o seu comercio. Esta política internacional de aproximación iníciase no 1796 coa firma do Tratado de San Ildefonso e continúa e se consagra no 1807 coa firma do Tratado de Fontainebleau. O Tratado de Fontainebleau marcou un antes e un despois. É normalmente aquí onde temos que iniciar o noso análise histórico e seguramente o primeiro texto da nosa composición de texto histórico será precisamente un fragmento deste tratado. E por qué? Bueno, previamente, o ano anterior, Napoleón establecera un bloqueo continental ao comercio co Reino Unido dende Europa. A única excepción, o único país que non aceptou este bloqueo internacional foi Portugal. Ante esta situación, Napoleón o que fixo foi establecer un contrato con Godoy, firmar un tratado, o Tratado de Fontainebleau, onde Godoy lle permitía pasar as tropas napoleónicas a través do territorio español para chegar a Portugal, conquistalo e así dividir Portugal e repartirse Portugal e o imperio portugués entre Francia e España, entre Napoleón e Godoy. Godoy aceptou.
A partir de aquí, iníciase toda unha serie de acontecementos que nos levará ás abdicacións. En primeiro lugar, dende un punto de vista interno, xa a situación de crise política era evidente. Xa en 1807 tivera lugar o motín do Escorial, onde o partido fernandino tratara de presionar para que Carlos abdicara no seu fillo. E ademais deste motín tamén terá lugar no 1808 o motín de Aranxuez. En que consiste este motín de Aranxuez? Unha vez entran as tropas napoleónicas, Godoy é consciente de que, evidentemente, o que estaba a intentar Napoleón era ocupar militarmente o territorio español. Ante estas circunstancias, valorouse a posibilidade de trasladar a familia real española cara ás súas colonias americanas, algo que xa fixera e que estaba a facer a familia real portuguesa gracias ao apoio británico. Nestas circunstancias, o pobo non aceptou esta posibilidade e iniciou un motín, o coñecido como o motín de Aranxuez, que desembocou na abdicación de Carlos en Fernando. Ben, nestas circunstancias, Carlos o que fixo foi enviar unha carta a Napoleón pedindo de axuda e tamén a súa intervención política. E Napoleón, por suposto, aproveitou esta situación e chamou a toda a familia real española para Bayona, ao sur de Francia. E ali é onde ten lugar un dos acontecementos máis, quizáis, vergoñentos da monarquía española, porque decidiron entregar a coroa a Napoleón, a un rei estranxeiro, a cambio dunha serie de rendas e a cambio tamén dunha serie de castelos en Francia. Primeiro Fernando abdica en Carlos, Carlos despois abdica en Napoleón e despois así Napoleón adquire estes dereitos que lle otorgará ao seu irmán Xosé I Bonaparte. Unha vez levado a cabo as abdicacións, o que se procedeu foi a redacción e firma do Estatuto de Bayona. O Estatuto de Bayona é unha carta outorgada onde Napoleón decidiu introducir unha serie de limitacións ao exercicio do poder por parte da monarquía e tamén concedía unha serie de dereitos e de liberdades ao pobo español, tratando de introducir eses principios un pouco reconvertidos nun sentido conservador, principios liberais, dentro de España. Unha vez entendido isto, iníciase como a segunda parte do noso comentario onde teríamos que analizar esa ocupación napoleónica e os seus efectos, as súas consecuencias. A consecuencia fundamental foi a propia Guerra de Independencia que se inicia no 1808 e despois chega tamén ata 1814. Neste contexto temos que analizar unha doble situación, unha crise e un enfrontamento político e, por outro lado, un enfrontamento militar. A que fago referencia con este enfrontamento político? Ben, pois que a partir deste momento temos unha dualidade dende o punto de vista do exercicio do poder. Por un lado está a legalidade de Xosé I Bonaparte e tamén do Estatuto de Bayona e dos afrancesados e o seu goberno, e por outro lado temos a legalidade das xuntas revolucionarias que se forman a partir deste momento, co inicio da Guerra de Independencia, ao non aceptar a legalidade napoleónica. Ben, estas xuntas revolucionarias, ademais, levarán a cabo esta Guerra de Independencia e a protagonizarán. Na Guerra de Independencia, a hora de analizala, non temos por que descender nas diferentes etapas e nos enfrontamentos que tiveron lugar neste período. Isto non nos interesa tanto. O que nos interesa é entender este enfrontamento e cales foron os actores fundamentais. Por un lado temos aos afrancesados, co Xosé I liderando Xosé I e ademais co apoio das tropas napoleónicas, co apoio de Napoleón, e por outro lado temos as xuntas revolucionarias, que ante a imposibilidade de vencer nunha guerra frontal, o que fixeron foi desenvolver unha técnica de guerra de guerrillas, grazas ao bo coñecemento que se tiña do territorio español e da súa irregularidade, non? E ademais, as xuntas revolucionarias contaron co apoio tamén co apoio británico. Todo isto, ao final, isto xa o podemos incluso enfocar cara a conclusión da nosa composición, ademais de facer referencia que neste contexto teñen lugar as Cortes de Cádiz. Tamén poderíamos dicir que finaliza todo isto en 1813 coa firma do Tratado de Valensay, cando Napoleón, neste contexto de guerra internacional, comeza a recibir as súas primeiras derrotas. Deste xeito, a raíz do Tratado de Valensay, Fernando VII, os Borbóns, recuperan a coroa da monarquía española.